O próximo mércores, día 15, celébrase o Día da Muller Rural. En Galicia, os últimos datos do Censo Agrario mostran como a man de obra feminina nas explotacións supera o 58%. Visitamos unha explotación na que conviven 4 xeracións e coñecemos a Carme e a Kiara. A gandería Palomar, en Láncara, con 650 animais, dedícase á produción leiteira. Entre pantallas, papéis e contas, atopamos a Kiara, que chegou aquí hai 6 anos. Eu era perruqueira, entón non tiña nada que ver con a agricultura. Aquí ao Don e aos seus pais pois facíalles falta alguén responsable para poder levar certas cousas que son máis de responsabilidade. E a verdad que a granxa medrou a pasos moi axigantados, entonces pois o mellor para todos era que eu me viñera, porque así íbamos ter máis control da granxa e ao mesmo tempo podía criar o meu fillo. A Carme atopámola na cociña a cargo do xantar. Tamén ela chegou a Láncara polo seu home hai 66 anos. Conocín o meu marido cando tiña 15 anos, nunha boda. Fíjate, ordeñar a mano, bastante tempo, todo a mano, carrear a leche a un tanque, e logo atender a casa, e criar os fillos. Moitas cousas mudaron desde entón, pero a día de hoxe ningunha das dúas bota de falta outra vida. Somos mulleres totalmente actualizadas, igual que as que viven na cidade, cos mesmos recursos que as que viven na cidade, ou incluso che podo dicir con mellores recursos, vamos, baixo o meu punto de vista, porque temos unha calidade de vida excepcional. De poder criar o teu fillo nun ambiente así e poder ir inculcarlle todos os valores do rural, para min eso non ten precio. Criei-me na aldea. Dicía o meu marido, é como a quen mete unha persona nunha chaula a vivir nun piso. Este é o meu futuro hasta que muera. Saben que a escolla depende das condicións de vida. Para que a xente se quede no rural, o primeiro que ten que haber é que o rural esteña ben remunerado, para que a xente se queira quedar no rural. Porque se tú non podes vivir dignamente do rural, malamente se vai quedar, a xente vai querer quedar no rural. O mantemento das escolas, dos servizos médicos e das comunicacións son a día de hoxe un requisito imprescindible para que elas poidan elixir onde quedar.